no tempo aquil, cando os animales falaban, decir libertad non era triste. Decir verdad era como a un río. Decir amor, decir amigo, era igual que nomear a primavera. Ninguén sabía dos aldraxes. Cando os animales falaban, os homes cantaban nos solpores pombas de luz e xílgaros de soños. Decir teu e meu non se entendía. Decir espada estaba prohibido decir prisión, somente era unha verba sin senso, un aire que mancaba o corazón da xente. Cando, cando se perdeu este gran reino?